do libro, a verdade é que a tomamos aínda a principios desta semana, porque tiñamos que cerciorarnos de que non chovía, porque o manexar papel pois lóxicamente non pode dar probabilidades de choiva, porque senón sería imposible facela. Entón o luns tomouse a decisión ante as perspectivas que parece que esta fin de semana o tempo nos vai respetar, e así tamén o facemos coincidir pois co Día das Letras Galegas e con ese domingo que creo que pode quedar ben encuadrada aí. Imos ter unha fin de semana un pouco intensa de actividades e de actos, porque, como sabedes, a Fundación Florencia Delgado Gurriarán tamén a través da Fundación estamos organizando a Florenciada en Córgomo, e polo tanto ese día 17 vai haber un pouco de overbooking, e ademais creo que competimos con un evento tamén moi importante en Viana como é a Vivo Mask, pero creo que podemos compaxinalo todo, porque os horarios o mellor algúns nos pisamos, pero creo que o que queira vivir todas as actividades vai poder facelo. E como dicía Alfredo e como dicía Diana, pois aproveitamos tamén esa feira do libro para a presentación da guía. Dentro da programación da feira, que comezará pois o sábado ás 11 da mañá, e continuará o domingo tamén a partir das 11 e ata as 9 e media, dependendo de como se alonguen as presentacións de libros. A feira facémola en colaboración con Vagalume, que é a entidade que coordina pois as diferentes asociacións e librarías que van participar nesa feira. Temos 8 stands, un noveno para a presentación dos libros, e haberá 12 autores e autoras tanto da comarca de Valdeorras como de fora de Valdeorras. As presentacións, algunhas serán de mañá, outras de tarde, e tamén haberá actividades para público familiar, como son contacontos ou escape room. O escape room vai necesitar inscripción, pero xa vos digo, o cartel aínda está en proceso, mandáronolo e houbo que corrixir unhas cousas porque viñan erronas, entón pasaremos pola tarde para poder difundilo, e así xa veredes tanto os autores e as autoras que están convidados a esta presentación como as actividades que dentro da Feira do Libro van a desenvolverse. E nada, recordar tamén, porque non tivemos presentación tampouco do programa das Letras Galegas, que ese día, xa vos digo, as actividades maioritarias pola mañá e pola tardiña van ser en Córgomo. Así o decidimos os concellos que estamos dentro da Fundación, para unificar un pouco o que é actividades e non contraprogramar, e que tamén a xente pois, se achegue a un punto determinado. En Córgomo decidímolo porque sabedes que o autor homenaxeado ás Letras Galegas de Valdeorras Florencia Delgado Gurriarán, e polo tanto quixemos que esa florenciada todos os anos, se todo vai ben, que se realice ali no lugar onde naceu. E despois pola tarde-noite, ás 9 da noite, temos o grupo Coribantes de Butxabade, que fará a súa actuación tanto de música e baile tradicional, porque sabedes que as letras galegas están dedicadas ás cantareiras, e polo tanto pois este ano tocaba unhas letras moi tradicionais, e será ás 9 da noite na Praza do Príncipe, usando a escalinata da Igrexa de Santa Rita como escenario natural. Haberá cadeiras para o público, polo tanto nada, esperamos simplemente que sexa un éxito como todas as actividades que últimamente realizamos, e que o público está respondendo extraordinariamente. E despois, para rematar con esa programa das Letras Galegas, temos todos os mércores cine en galego, hoxe toca ás 5 e ás 8, e o día 23 xa dentro do programa das Letras Galegas teremos pois tamén unha actuación para público familiar e infantil.